A Deputación, a través do INORDE, pon en marcha a Mesa Local do Comercio de Ourense, unha iniciativa que asume as funcións que lle corresponden á administración local de aqueles concellos da provincia que non teñan un mínimo de 20 comercios minoristas ou non conten con asociacións de comerciantes. As funcións destas mesas locais son informar das campañas de promoción do comercio que se financien con fondos públicos, así como actuar como órgano consultivo do Concello en aquelas cuestións relacionadas co comercio minorista do municipio, entre outras. Desde o ano 2022, a institución provincial conta cunha convocatoria de axudas a asociacións de comerciantes da provincia para colaborar nas accións de dinamización e promoción do comercio local. Desde ese ano foron beneficiadas destas axudas as asociacións de comerciantes das comarcas de Valdeorras, Maceda, Xinzo, Ourense, o Carballiño e o Ribeiro, promovendo o asociacionismo provincial e o comercio local de Ourense.